Este documento de 7 folios datado no ano 1972 que resolve que as herdeiras de Castelao son as súas irmás Joaquina e Teresa xa está en mans do Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra. A verdade é que cando Pablo descubriu este expediente, inmediatamente puxo no noso conocemento e nos demos conta de que tratábase unha peza que tiña que formar parte dun museo, dun arquivo, que é mellor que o da cidade de Pontevedra. Entonces esperamos que este sexa por sempre tamén conservado por a institución a que lle facemos entrega. Quero dar enormes gracias, pero enormes, muchísimas, pola sensibilidade e coñecemento que tivo Pablo, que tivo Xulio e que tivo Adriana, os tres, por considerar que este é un documento que había que conservar e que había que conservar nun lugar totalmente axeitado como é o Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra. Hoxe celebrouse o acto de entrega ao arquivo deste expediente. Foi localizado en agosto polo funcionario Pablo López durante o proceso de reordenación de fondos antigos do Arquivo Xudicial de Xestión do Xulgado de Primeira Instancia número 1 de Pontevedra. Que era unha sorte, o sea, puse en inmediato coñecemento do xuíz, do magistrado e da letrada, e todos concluímos que non debería estar no Arquivo Xudicial, que debería estar nun arquivo histórico para que pudese ser estudiado por os investigadores e conservado en mellores condicións. O tomar conciencia do achado, o xulgado decidiu a transferencia do documento ao arquivo, atendendo o seu interese histórico, social e cultural. Eso que decía que logo hubo un procedimento, por eso gustábame pôr en valor a figura de Virxinia, agora moi reivindicada a partir da obra de Monse Fajardo e das cartas que se publicaron, e que en Pontevedra, de feito, se lle adicou unha rúa en base a ese recoñecemento e das irmás por que se recoñecese os seus dereitos en relación co patrimonio de Castelao, que deu lugar a distintos acordos como o de Pontevedra e coas editoriais que publicaban a súa obra. Primeiro é importante porque é Castelao. Segundo, porque, o que decía antes, hai unha serie de propiedades actuais que son, pois, por exemplo, a casa que tiña Castelao en Rianxo, que ahora pertencen a outras persoas. E aí se ve a secuencia donde de Castelao pasan as súas irmáns e das súas irmáns a esa familia. Unha copia desta declaración de herdeiros pasará tamén a mans do Museo de Pontevedra, entidade fondamente ligada a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao e depositaria do seu legado, estreitando aínda máis a relación do artista e político galeguista coa cidade pontevedresa. Danos un pouco conta do importante que foi a cidade para él, non, na que viviu tantos anos e na que, bueno, tristemente tivo que marchar e non pudo volver, pero efectivamente para él era moi importante. Castelao chegou a Pontevedra en 1916 destinado ao Corpo Auxiliar de Estatística. Aquí viviu coa súa muller Virxinia Pereira ata o seu exilio no ano 1936. Faleceu en Bos Aires o 7 de xaneiro de 1950, sen deixar testamento.